E hoxe imos falar de música. É a derradeira cita, a derradeira axenda roqueira que temos en este 2025, antes dese parón navideño. Despois, a partires de xaneiro, pois a partires de 12, 13, 14, 15, o 15 de xaneiro voltamos. Estaba facendo contas mentalmente, ou non tan mentalmente, e voltaremos con este programa no nome do rock and roll, pero xa que a semana que ven, pois paramos polo Nadal co programa, con o noso magazine, pois é a derradeira ocasión na que teremos oportunidade de saber que concertos nos agardan en estas datas aquí na comarca. Poucos concertos en directo pode haber nas festas, pero antes ou mellor hai fin de festa. Preguntámoslle a Fernando San Pedro, como sempre, que é o noso guía nestes asuntos. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días. Pois sí, agora, mira, imos tardar casi un mes en regresar, porque, bueno, unha polos fastos e festas tan típicos destas datas, e outra porque tampouco é que haxa moito sarao para comentar. Xa o dixemos máis veces, o decimos todos os anos, é que agora nas Navidades todos estamos a outras cousas e non é a mellor época para facer concertos. E tamén lles pasa aos propios músicos. Os estranxeiros, pois, a maioría prefiren quedar nos seus países, nas súas casas, e os nacionais igual, o sea que, bueno, algunha cousiña de bandas locais temos, pero bueno, algo sempre se pode rascar, bueno, pois mira, destas datas así o primeiro que se me ocurre para despedir o ano concertil, así rapidamente, pois logo pasamos así a un mini resumen anual, pero de momento, pois mira, este lunes 22, o día da lotería, se vos toca, pois para celebrarlo, e se non vos toca, pois para olvidar as penas, e para que será o máis probable que non nos toque. Seguro, xa xo digo eu, pero bueno, vamos a ser positivos. Eso. Pois, bueno, podemos ir a celebrar unha cousa ou a outra ao Mardi Gras, a despedirnos con unha banda que, se vos digo así o nome, pois igual non vos sona. Hey Hematoma. No, a mí Hematoma solo sí. Claro. Bueno, pois estes Hey Hematoma fan a súa visita anual, bueno, a segunda, porque comentaron o ano pasado con este proxecto. É un proxecto liderado por Miguel Costas, noso veciño, Miguel Costas, veciño total, que se xunta con antigos componentes que pasaron por diferentes etapas da banda, e recrean, fan as cancións, un repertorio íntegro de Siniestro, non? Sobre todo dos primeiros tempos de Siniestro. Esas cancións que a día de hoxe igual non, que a día de hoxe non están ben vistas, bueno, porque cambiaron os tempos, pero que fai 40 e tantos anos, nos primeiros 80, cando xurdiron, pois sí, todos nos reíamos, nos divertíamos, e ninguén se ofendía con títulos como Me pica un H, Ayatola, no me toques la P, o Más vale ser punky que M de playa. Bueno, ese tipo de cancións, non? Tes que perdonar, pero non temos presupuesto e non temos o pi. Xa me poño eu, non? Xa me autopiteo eu. Pero estaría curioso, non? Como fan en certo programa da Televisión Nacional, que o gravan polas tardes o emiten pola noite, sempre poñen, supoño que un pouco de broma, o tema do silbato, bueno, do timbre, non? Ai, non sei, en que programa é ese? La Revuelta. Non sei. La Revuelta. Directamente. Chamarlle programa a eso. Bueno, eu respeto, non o comparto, pero o respeto. E teñen ese costume, a mí me fai gracia, non? Bueno, xa, bueno, pero bueno, sabemos quen é o diplomático e quen non. Exacto.
E aí teñen ese costume, a mí me fai moita gracia, non? Porque claro, evidentemente está grabado, e se nota que está grabado, e todo o mundo dice que está grabado, pero... No, está. Eu cho digo non de primeira man porque eu non estive ali. Non, xa o dicen eles, ademais, que o graban pola tarde, e o emiten claro, despois si coñezo personalmente a algún que pasou por ese pseudo programa mo confirma. E tamén me confirma que o trato que lle dan aos invitados é bastante deplorable en xeral. Bueno, pues eso non o sabía eu. Mira, pues aí, insisto... Pues aquí aportando información. Bueno, de todos modos, todo me respeto, pero a min non o sigo moito, pero sí é certo que teñen ese costume, non, do pitido, que a mí me fai moita gracia. E o mellor, bueno, pero non teño pitido, teño que comprar un, para a próxima temporada. Non fai falta, mira, a ver, evidentemente, cal é a tua favorita? Pois a miña favorita é a Ayatollah, non me toques la pip, pois ya está. Bueno, pues eu non sei que che diga cal é a miña. A mí me gusta como era aquela da extinción, pero me parece que xa é de épocas posteriores, a de... Da extinción? Sí, aquela que falaba de en Siberia non queda ni un mamut. Non sería quiénes somos, de onde venimos, a onde vamos... No, esa non, era decir, en Siberia non queda ni un mamut. Sí, me soba. Falaba da extinción. Falaba da extinción. Pueblos del mundo extinguidos. Esa. A mí me facía gracia esa. Aparte de outras moitas... Dejad que continúe la evolución. Efectivamente. Esa. Esterilizada a vuestros hijos, juntos de la mano, hacia la extinción. A mí me facía gracia esa canción. Todas as cancións de Sinistro Total, unhas máis, un pouco máis subidas de tono que outras, unhas máis cafres que outras, a min é que me fan moitísima gracia. As vexo ata un pouco inocentes, fíxate. Para que hoxe se estila. Cuidado, Exactamente. Bueno, é que son máis inocentes e divertidas que calquer tontería destas de agora, de juntos los cuatro e demás zarandajas en botijo. Bueno, a ver, a mí me parece, sendo fortes para a época, que hoxe en día, digo políticamente incorrectas o mellor. Bueno, a ninguén lle parecía mal. Bueno, tamén é certo que antes, Fernando... Ponían nos pubs, que sí. Todos nos reíamos, cantábamos a coro. Bueno, las T de mi novia tienen sí, cáncer de mama. Bueno, a ver, muy políticamente correcta non era. Hoxe en día, ao mellor non... Esa, por exemplo... Pero esa, por exemplo, non a cantaríamos hoxe, ao mellor. Esa, ao mellor, non. Pero outras sí. E outras, ao mellor, que non son tan incorrectas, que siguen sin parecerme incorrectas, pois hoxe a mellor as cantaríamos tranquilamente, pero ao mellor non levan a cárcel. Claro. Bueno, pois a ver, estou xerando, non? Pero bueno. Así en baixiño, bueno, en baixiño porque que a verdade, se non se esgotaron xa as entradas, están a punto de esgotarse para o concerto de Matoma deste luns 22, recordemos. Sí. Bueno, pues Miguel Costas ao frente rodeado de antigos componentes de Sinistro Total, porque ele non posee os dereitos do nome, son do seu ex amigo Julián Hernández, tamén veciño noso, aquí en Cambre. Entón, pues farán... Bueno, ao fin e ao cabo, que a maioría destas cancións das que estamos falando, que son escritas por Miguel. Así que eso non nos olvidemos. Eu, no meu imaginario particular, e creo que o da maioría de fans de Sinistro Total, o cantante que de verdade importa na banda é Miguel Costa. Bueno, eu identifico máis a Sinistro, ao mellor un pouco con Copini ao principio, pero eu a Sinistro con Miguel. Sí, con Miguel, porque que Copini eu o sinto, pero sempre lle tiven certa manía, é un personaxe que nunca me creín. Bueno, pero aparecía con eles e foi un pouquiño tamén un dos líderes. É que desentonaba neses dous primeiros discos nos que lle facían cantar. Eu creo que porque era colega ou porque Miguel pois non creía nas súas capacidades vocais ou polo que fora, porque a verdade de punk tiña entre pouco e nada. Bueno, rompía bastante, Germán, Sí, bueno... Pero bueno, despois montou esa banda de culto que tantos adoran, non é o meu caso, chamada Golpes Bajos. Sí, a mí sí me gusta, sí, a mí me gusta. Non me entusiasma, pero bueno. E logo que aparte que non podo coa súa voz. Non podo.
É difícil, non é para todos os paladares. Por eso non comulgo con golpes bajos, ni con Teo Cardalda, bueno, de cómplices despois xa non ten nome, eso, así que... Que queres que che diga? A mí me gusta, tive unha oportunidade máis de entrevistar... No, sí, máis, sí. Nostálxico dos 80. Eu son máis maior, son maior. A verdade, tuve unha oportunidade, teño que dicirlo públicamente, tuve unha oportunidade de entrevistarlo 2 veces aquí na radio, ver un espectáculo que trouxe aquí a Culleredo. Bueno, encantoume, o trato con el foi exquisito, o trato del hacia nós, exquisito, teño que dicirlo. E eu tiña outra imaxe totalmente diferente del, e me rompeu pola mitade, vamos. De Teo Cardalda, total, vamos. O señor Cardalda corta, por suposto, que é bajo. Pero, bueno, logo... Esta música é outra cousa, eso é outra historia, evidentemente. É que che parezca mellor ou peor que lle deran 50.000 euros por autoplagiarse para facer unha canción para o turismo de Galicia, como el que se presentou o mes pasado, pues bueno, en fin, clama ao ceo, pero bueno, pues polo que fora ya encargaron a él e colleu retazos de outras que xa tiña por aí e fixo este esperpento de canción que bueno, que eu son de fora, escoito esa canción e non veño a Galicia, non digo así de claro. A ver, hai unha cousa que a mí me chama a atención, non sei se ti como que levas moitos anos, e chega un momento en que cos anos, pasou por exemplo con Marc Knopfler, non? Aínda que Marc Knopfler sigue tocando a guitarra, sí. Pero Marc Knopfler non se dedica, digamos, tanto porque a mellor non se ten que dedicar, pero a maioría dos músicos que foron creativos no seu momento, chega un momento a partir de certa edad, non sei, que están cansos ou que xa teñen a pasta suficiente e non, digamos que a súa música acaba de, bueno, como todos, por anquilosarse, non? Por esclerotizarse un poquinho. Non sei se estás de acordo. E entón, pois veñen eses refritos de discos recopilatorios e todo eso. Sí, a ver, en moitos casos é tal como dis. As excepcións que as hai, pouquiñas, pero ainda as hai, tamén existen. Pero sí, na maioría dos casos, sobre todo de músicos que xa nas súas últimas etapas eles mismos son conscientes de que a súa creatividade mermou, pois xa fai tempo que non son capaces de revivir, de volver a compoñer un éxito a escala global como os que puderan ter no pasado, non? Entón, home, eu entendo que eso pode ser frustrante, e tiras de eso, de refritos, de cousiñas que tes archivadas, ou faz unha especie de Frankenstein cancionero. Exactamente, pero eso, Fernando, é porque realmente o normal é, igual que nos vamos deteriorando coa idade, que se nos acaba a creatividade, ou é ademais o mellor aburguesamento, porque pasa o tempo ou cambia un tamén de idea. A ver, sí, a ver, cada caso é particular, habería que miralo en detenimento, pero por exemplo, por decir o que mencionaches, Marc Knopfler se lle acabou a inspiración prácticamente cando dou por fin quitados os Dire Straits, e deso fai casi 40 anos. Dende entón sí seguiu publicando discos en solitario, incluso con incursións no country, con Emmylou Harris, pero personalmente, nesto tamén están de acordo moitos compañeiros, é que aburrido, perdeu a chispa. Unha vez cos Dire Straits, incluso en solitario nos seus concertos, que pudemos ver por aquí, pola Coruña, tocando coa súa banda en solitario, espléndida banda, claro que sí, espléndidos músicos, pero ainda tocando as cancións de Dire Straits, que nin soaban igual, e se notaba unha desidia, unha falta de ganas acuciante, non? Provocando, pois, evidentemente, o aburrimento. Eu entendo que despois de alcanzalo todo, chegar á cima cos Dire Straits, pois, ti pensas, que me queda por facer agora? Como podo superar isto? É imposible. Entón, pois, unha cousa vai che levando a outra, te acomodas, vives de rentas, sigues manténdote na carretera para estar activo, sacas discos, pero esa chispa, esa ansia viva, ese desborde de creatividade que foi o que che levou os Altares,
pois non o vas recuperar. Quen o recupera? O recupera o que nunca se conforma, o que sempre quere eso, superarse a si mesmo, o conseguirá ou non, pero o intenta, lanza discos, proba cousas, se equivoca, se volve a equivocar, e de pronto 20 anos despois do seu éxito, pois saca un pedazo de disco. Hai moitísimos casos así tamén, son os menos, tamén, xa che digo. E logo están os incontinentes, pois que aí siguen, aínda que non sexan compositores, propiamente, pero Willie Nelson, que nos saca 2 ou 3 discos cada ano con 93 anos. Sabía que ibas a nomear. No, bueno, che poño outro exemplo, Van Morrison. É que é un caso de Willie Nelson tremendo. E Morrison, sí. Pero Morrison quizás non está na cresta da onda, pero sigue aí, ¿no? Van Morrison, desde o 2021, leva 8 discos publicados. 8. O sea, 2 por ano. A ver, que o faga unha banda xoven, relativamente, como King Gizzard and the Lizard Wizard, que levan, 12 anos, 15 de carreira, e tamén se sacan 3, 4 discos por ano, e cada un dun color. Bueno, esa é a súa seña principal de identidade, vale, é máis comprensible, pero que faga que estes vellos, non así, falando en plata, pois... Bueno, e logo os de mediana edad, Ryan Adams, o loco de Ryan Adams, que podemos ver este ano na Coruña, no Palacio da Ópera, tamén, casi, prácticamente saca un disco cada mes. Non nos edita físicamente, os podes comprar, descargar a través da súa web, bueno, pero está ofrecendo nova música continuamente, non? Que nin os seus propios fans se poden seguir os ritmos. E que aí, ademais, Fernando, e é tamén unha pregunta. Todo isto eu pregunto porque son profano e o experto para min, polo menos, é dicir, logo está quen saca por sacar, como podía, como sacaba Julio Iglesias antes, recopilatorio de tal, recopilatorio de cual, en ese sentido, non? Me ven á cabeza os Rolling Stones, que aínda teñen para min capacidade, que aínda creo que foi o ano pasado sacaran un disco interesante, pero que non é o mismo. E logo está o explorador, a mellor Ryan Adams, como diste, que saca, non? Pero que saca de verdade. Sí. Decir, non é sacar greatest hits, non? Como decía outro. Non é un disco de éxito, son música nova porque siguen a explorar. Exacto. E bueno, pois eso a mí me parece encomiable, non? Que evidentemente nestes casos tan extremos hai que separar o grano da palla, está claro, pero bueno, prefiro pecar por exceso que non por defecto. Bueno, pues no caso de Mark Knopfler, pues sí, está totalmente aburguesado e sumido nun profundo letargo creativo que xa dura moitísimos anos. Evidentemente sigue sendo un dos mellores guitarristas do mundo. Eu creo que se el se puxera, xa non digo reunir os Dire Straits, pero rodearse de músicos máis novos que lle poderan aportar esa sangue que a él lle falta, non? E recrear as cancións de Dire Straits con músicos que creeran no proxecto, músicos vosos e recoñecidos, a cousa sería totalmente distinta. E o propio Knopfler se vería revitalizado, eu creo que artística, por supuesto, pero personalmente tamén. Bueno, claro, eso depende de todos modos, isto todos son decisións persoais, e o mellor si sí, claro. acadou a súa fama, e acadou o seu, non fama, acadou o seu lugar e o mellor non quere máis, haberá que en sí... Sí, confórmase con que hai, grava un disquiño cando lle apetece, ou sale a tocar cando os cartos lle convencen, e punto pelota. A mí me ven a cabeza Paul McCartney, a mí me parece quizás o paradigma... Paul McCartney non para e ademais é que totalmente diferente todo o que saca dun traballo a outro e ten 80 e pico anos e todo o que sigue publicando pouquiño, cada vez a un ritmo menor, pero bueno, sexa unha colaboración aquí, unha aparición ali, unha canción nun disco benéfico ou un disco propio, de cancións propias. Sí. Bueno, pero todo o que saca é interesante.
Sí, bueno, pero aparte que para mí que é un grande xenio musical eu diría dos últimos 100 anos casi, pero bueno, moi por enriba da media. Pero bueno, non todo o mundo lle pasa eso, pero sí que eu aprecio moito detecto ese tema, ¿no? Que hai xente que o mellor brilou e chegan uns anos e non sei por qué, supoño que polo paso do tempo entendo, ou porque te aburguesas ti, dependerá dos casos, pero claro, a xente non é o mismo cando tocas con 70 anos que cando tiñas 30, a verdade que non sempre. Non sempre. E iso que, por exemplo, Eric Clapton, por exemplo, poño un nome, sigue tocando igual, porque a técnica non a perdeu. No, claro que no. O Mark Knopfler, que decías ti, non? De momento os dedos lle funcionan ben. De feito, Eric Clapton, pois aí oímos ter en España, pois casi medio século despois, que leva sin actuar en España, pois ten previsto ofrecer 2 concertos, Madrid e Barcelona, sempre que hai 2 ou 3 nunca nos vai tocar, ou seja que é por aquí polas Galicias, así que, pois, bueno, igual hai que facer unha incursión a Madrid por ver o mito, porque, home, o que decía de Mark Knopfler que é tamén aplicable a Eric Clapton, non? Tamén está bastante aburguesado, bueno, a ver, é maior evidentemente, todavía sigue habendo, eu me sigo encontrando de vez en cando con xente que cando mencionas o nome de Eric Clapton che din esa consabida mantra de tiña que haber morto no 73. Pobre, por favor. Sí. O sea, que consideran que non fixo nada salientable, se están cargando toda a súa carreira en solitario, Sí, bueno, ten altibaixos, pero tamén ten magníficos discos. Incluso os dos 80, que son bastante repudiados, a mí me encantan. A mí me gustan, sobre todo de Money and Cigarettes. A mí me gusta moitísimo ese. Os ten mellores, pero a mí me gusta ese. Cal dixeches? Money and Cigarettes. Money and Cigarettes. Cartos e cigarriños. O meu inglés non é a miña pronunciación non é a mellor, pero a mí ese disco me gusta. Sí, home, por suposto. Nos 80s, pois un disco como August, que un montón de sintetizadores moi propio da época, a mí me encanta. Logo, pois, o de versións de blues, From the Cradle, o seu Unplugged, que o revitalizou. Claro, sí, ese. Comercialmente. Ese disco, é que esa serie... É un dos mellores Unplugged que se fixeron. É que esa serie de programas de MTV é o primeiro CD, o primeiro compact disc que merquei eu para o primeiro equipo de CD que tiven eu, foi o de Paul McCartney precisamente nese programa da MTV, el Unplugged. A mí, bueno, me parece un disco sensacional. E o de Clapton é outra xoia, para mí, cuidado. Sí, eu tamén os poñería nun top xunto cos de Alice in Chains, que, bueno, non pertenece a MTV, pero tamén acústico, o Five Man Acoustical Jam de Tesla, a banda, non o señor dos coches. Non Elon Musk. Non, ese non. Pois, mira, poderían estar entre os 5 mellores acústicos de sempre, non? Non sería descabellado. Ahora que me estou dando conta, ni fixemos resumen do ano ni nada. Bueno, non, pero fixemos algo que me gusta, que gustaría me facer no programa, que falar un pouco de música en xeral, sin decir, non hai concertos, e estamos a falar un pouco para aquel ointe ou aquela ointe que lle gusta a música, que lle gusta o rock e que quere oír falar un poquinho, por que non filosofar sobre pues esta expresión musical que é tan universal, non? A fin de contas. Exacto. Bueno, pois, e que dirías do ano, xa que estás? E que dirías deste ano así en poucas palabras? Bueno, pois, eu me pasei moi ben. xa fomos contando aquí semana tras semana as aventuras, os avatares de todos os concertos que tivemos, que non foron poucos, por sorte. Bueno, pues esperemos que o 26 pues sexa, non vou decir máis, pero polo menos igual. E hai algunha se pode albiscar por onde poden ir os tiros, que presencias imos ter así na comarca, aquí cerquiña, xa sabes, como se estuveran no Señor dos Anillos, na comarca?
Que imos ter... hai algún concerto estrela que te creas que vai a ver? Hombre, aparte de que veñen, a mí me parece importante, a Iron Maiden, el Limp Bizkit, o Resurrection, a quen lle gusta, Limp Bizkit, ainda que se quedaran na súa casa, non pasaba nada. Sabía que algo así ibas a decir. Pois bueno, os Maiden polo menos sí, ¿no? Mira, a mí Marilyn Manson que veña a mí non me gusta moito. Pero Iron Maiden me parece un puntazo, ¿no? Sí, no, Marilyn Manson e os propios Limp Bizkit tamén. Logo que nos gusten a ti ou a min, pois é outro tema, ¿no? Pero mira, así a primeira gran cita que me ven á cabeza do ano, pois a principios de febreiro, 4 de febreiro, na capital de Santiago, pois teremos a Los Lobos, mira, pois sí. Por primeira vez en Galicia, pois, hombre, que hai moita vida máis a lo da bamba, Pois sí, señor, é verdade. Moitísima. De feito, por min, o Gallá non a tocaran. Seguramente a tocarán, xa che digo. Non, claro, é que non lles queda outra. Os meus pobres. Bueno, de feito, mira, outro día estive entrevistando a un deles, a Steve Berling, o saxofonista, é a entrevista do Popular un de febreiro, e bueno, pois tamén xa conta unhas cuantas cousas interesantes sobre os seus anos na banda, non? Que leva aí máis de 40 anos. Caramba. Pois mira, é así, como sempre falando de memoria, pero é a primeira gran cita. Esa misma semana, creo, os Lobos, parece que é un mércores, pois esa misma semana, domingo, no Teatro Colón nos visita Jeff Tweedy, o líder de Wilco, en acústico, tranquilo. Bueno, un personaxe que eu prefiro un solitario que o fronte de Wilco, pero bueno, son dos raros, bueno, pois tamén, se non esgotou entrada xa, pouco lle vai faltar, porque o Teatro Colón non ten gran aforo. No. Que... Pero a mí me gustan os concertos así, insisto. Sí, a mí tamén. Tamén estará Miguel Ríos co seu último vals. Bueno, o último que o día ahora, porque tamén o dixo varias veces, non acaba de marchar. Afortunadamente. Sí. Xa así en marzo, pois teremos tamén na capital de Santiago a HIT, unha das bandas escandinavas de melodic hard rock máis solicitadas, máis queridas dos últimos tempos, non? Que chegan tamén por primeira vez a Galicia. Regresa Willie Nile, un tipo moi querido por estes lares, o Garufa. Bueno, así, Sweat, ainda que eu non sexa fan, ni moitísimo menos, estarán na Pelícano. Bueno, vai habendo cousiñas que se están, e moitas máis que se irán confirmando, pois pouco a pouco, non? Pero bueno, así para ir abrindo boca, se tiñades o papel e o lápiz preparado, pois aí soltamos xa uns pouquiños nomes. Bueno, en breve, simplemente, con que te quedarías, con que concerto elixirías deste ano que remata? Un ou dous, máximo dous, pero sin darle moita volta. Sí. Pois máximo dous, que pode... Bueno, a ver, por un deles, o teño claro, por motivos sentimentais. De Alan Parsons Project, no Palacio da Ópera, pois foi un gustazo ver por primeira vez a Mr. Alan Parsons, toda unha lenda do rock, non? E que encima, pois, me cantara a min personalmente o piano ao final no seu camerino Fernando de Aba, pois ata me fai reconciliarme coa canción, fíjate. Si xa toca Alan Parsons, igual hai que deixarlle de ter manía a canción, non? Home, sí, por lo menos esa versión, sí, señor. E logo, pois, así das nosas salas queridas, pois, do Mardi Gras, claro, que foron, podería elegir media dúcia, polo menos que... Bueno, pois tres do Mardi Gras, a ver. Pois, The Darts, a mellor banda de mulleres do mundo, de all-female band, o seu Garage Rock. Esta foi a súa terceira visita ao Mardi Gras, é a mellor, para o meu gusto. Nicole é unha excelente frontman que non deixa a ninguén indiferente, non? Outro sería War Hayden and the Outliers,
que fixeron 2 sets, un coas súas propias cancións e outro de versións de Bruce Springsteen, que foi unha auténtica delicia, porque eles publicaron recentemente un tributo, un álbum doble de tributo a Bruce Springsteen. Que máis? Home, Frank Meyer dos Street Walking Cheetahs nos veu a presentar o seu debut en solitario alo polo mes de maio. Bueno, pois nos dou un concerto de puro rock and roll, de pura adrenalina, de puro feeling, non? E bo rollo, tal como el. Os seus concertos son como el, un home que antes que músico é fan. Bueno, pois xa falamos máis veces dele aquí, o irmán do actor Franklin Meyer. Sí, se recordas? Sí, señor. Sí, señor. Pois así sería a cousa. Bueno, pois moi boas ideas tamén para lembrar, ao mellor, pois a discografía de moitos autores interesantes, moitos intérpretes e compositores moitas veces que ao mellor volven, non se sabe, pero que podemos ter tamén pois estes días un contacto agora no Nadal, ou pois mercar aquel disco ou lembrar aquel concerto que ao mellor está grabado, e tamén no Nadal pois podemos facer os nosos deberes roqueiros, e iso é o que lles emplazamos, que disfruten da música como esperamos pois disfruten cada xoves que falamos aquí no nome do rock and roll. Saben que o vindeiro 12, 13, 15 o 15 de o dixen ben? Exacto. Sí, o 15 de xaneiro voltamos. Te parece? Me parece estupendo. Descansa ben, aproveita, Bueno, eu non descanso nunca. Isto do rock and roll bueno, descanso activo. É unha cousa 24/7. Bueno, pois para moitos ese tipo de descanso é o seu descanso de verdade, é relax. Pois reláxate ben co rock and roll. E gracias, Fernando. Un placer, como sempre. Boas festas. Boas festas a todos.